Bueno, estou feliz, por principio, por salir, que é a miña pasión. Un día contarei de algunhas preguntas que deixades nos vosos comentarios, pero hoxe eu estou feliz, contento, porque o blog www.xoanarcodabella.com, que son eu, chegou aos 5.500.000 visitas. Unha chea de xente que pasou por aí, que buscou, supoño que para atopar cousas, para descubrir, para sair de excursión, non sei. O que si sei é que é unha burrada de xente, a cal estou moi agradecido. E cada vez que fago un grupo de 500.000 visitas, sempre fago un vídeo agradecendo, porque é o que podo facer, agradecer a vosa compañía. Bueno, o que estedes aí, a min anímame, axúdame a traballar máis, a ter ese motor, non? Porque nesto o único que podes gañar é o recoñecemento da xente que vaya aos teus sitios, non? Polo tanto, agora hasta os 6 millóns non hai outro vídeo. Ainda se vai tardar unha chea. Bueno, o tempo que sea, aos 6 millóns vamos chegar, ou sí. E eu vou chegar tamén, porei vídeo. E nada, grazas por axudarme, e grazas por facer que un blog dedicado prácticamente ao 100% a Galicia, pois teña un volumen de visitas tan importante. Gracias. Volvemos por 6 millóns.